Aquí coñeceredes un montón de materiais que teñen superpoderes. Enseñamos aos nenos a madeira dos árbores, a contar os anéis para saber os anos que teñen e tamén a manexar simuladores de procesos industriais. Todos os nenos e nenas teñen dereito a desfrutar dun medio ambiente saudable. Non somos Biotecnia e a partir dos residuos dos insectos e da industria mariña, mediante fermentación en estado sólido conseguimos aumentar a proteína e usalos en novos produtos alimentarios e tamén conseguir bioprodutos. En Transforma a túa ría identificamos problemas e buscamos solucións adaptativas ao cambio climático de maneira colaborativa. O noso posto é unha achega ao mundo vexetal, a diversidade de grans de polen, a diversidade de plantas e incluso testar os teus coñecementos. Coñeces máis logotipos de marcas comerciais ou especies silvestres comuns? Ven descubrilo. Nós somos o Grupo de Tecnoloxías Aeroespaciais de Atlantic. Adicámonos a simulación, desenrolo, enxeñería de sistemas e todo relacionado co mundo de espazo e da aeronáutica. Os alumnos da Escola de Enxeñería Industrial competimos por Europa todos os anos. Tecendo ecosistemas en comunidade consiste nunha peza colectiva na que os nenos o que fan ao final é tecer unha raíz. O que queremos é cambiar a perspectiva, o punto de vista entre estar en riba e estar debaixo da terra e vincular aos soportes textiles coa superficie das raíces. Aquí os nenos poden descubrir como o mundo real e o mundo virtual poden interaccionar entre eles. Somos do Centro de Investigación Mariña e no noso stand podedes coñecer, ver e tocar os animais que viven na nosa ría, desde estrelas a caracois ou, por exemplo, ourizos ou mexillóns. Aquí aprendemos como a inteligencia artificial e a simulación nos poden axudar a mellorar a seguridade vial. Ponte na pel do salmón, remonta o río e supera todos os obstáculos que se che presentan. Queres descubrir como a inteligencia artificial nos axuda día a día? Aprende a verme compostar, aprende sobre miñocas e aprende sobre a saúde do solo, que é o noso sustento. Dende o MEMCAP, a importancia do dióxido de carbono no quecemento global. Como investigadores en inteligencia artificial, o que buscamos nesta feira é explicarvos como funcionan as novas inteligencias generativas para que as utilicedes sempre con seguridade e con coñecemento. Neste obradoiro, ao mesmo tempo que limpamos a auga, estamos a xerar enerxía. No noso stand imos a falarvos sobre as propiedades mecánicas de materiais utilizados en implantes, como por exemplo os implantes de titanio das cadeiras. Como podemos diminuir as achegas de microplásticos na ría de Vigo a través da reducción en orixe e o reciclaxe e tamén a produción e eliminación nas plantas depuradoras. No Cimbío, unha das liñas de investigación é facer nanopartículas metálicas de diferentes formas e tamaños que nos permiten modular a luz ao noso antollo, permitindo usalas para diferentes tipos de aplicacións. O que queremos é amosar os rapaces como as ondas electromagnéticas transportan a información ás nosas casas. E así nos podemos ver a televisión, escoitar a radio ou ler as mensaxes que nos chegan ao móvil. Queredes aprender os entrecinxos da luz e as increíbles propiedades desta e como podemos comunicarnos ás seguintes distancias? Pasadevos por aquí. No noso stand deseñamos unha oca financeira para ter unhas finanzas saudables durante toda a vida.